Ola, neste traballo imos falar do xofre. O seu número atómico e o seu grupo son o 16, e a súa masa atómica 32,065 U aproximadamente. O seu nome ven da palabra latina sulfur, e daqui ven a ese do seu símbolo. Este elemento é un no metal, sólido de cor amarela con baixo punto de fusión e evolución. Descoñeces a época na que foi descoberto, aínda que moitas tribos antes de Cristo falan dele. Os usos do xofre foron variando. Na nosa cultura empregouse con os fins médicos religiosos, e os gregos e os romanos empregaron os vapores producidos pola súa combustión para branquear as teas. Lavoisier, a finais do século XVIII, convenceu aos científicos de que este mineral era un novo elemento químico non identificado. Existen dous métodos de obtención e separación do xofre, que baseanse na facilidade do xofre para fundir e así, de forma líquida, separalo da ganga. Atópase en depósitos volcánicos, augas termais e en xacementos subterráneos. Tamén atópase en obxectos cotiáns como o xabón e en gran cantidade de alimentos como vexetais, alimentos proteicos e algúns froitos secos. O uso do xofre ten efectos positivos nos seres humanos. Calma a pel, é ideal para tratar reaccións alérxicas e o acné e elimina a graxa da pel. Pero tamén negativos, xa que temos contacto excesivo e prolongado co xofre pode producir danos neurolóxicos e cardíacos, cambios de comportamento, irritación de pulmóns e mucosas por inhalación. Non é velenoso en pequenas concentracións, aínda que irritante para as mucosas.